Hai tan só uns días, o Carballo Interplay xuntaba o mellor das webseries de España e do mundo. Entre as seccións oficiais a dedicada ás webseries galegas. Ali estaban traballos como Antolepsia ou Galicia Crime, e ademais este ano o festival acollía a estrela mundial de Peter Brandon. E que teñen en común estas tres webseries? Pois a Pedro Brandariz, que hoxe nos acompaña. Unha cara que se multiplica. Mirade. Rapaz, estás ben? Ti que ves? Chámame Pedro. Noutra vida fun un oso de debuxo animado. Hola, rapaces. Hola, rapaces. ¡Alto policía de Carmallor! Por fin. Eran imaxes mesturados dos distintos traballos, dos últimos traballos de Pedro Brandariz. Benvido, boas tardes. Que tal? Boa tarde. Como vive unha estrela das webseries? Ben, moi ben, a verdade é que nun momento espléndido e a verdade é que, claro, confluindo, como non pode ser de outra maneira, no Carballo Interplay, que é o evento máis importante do Estado e parte do mundo, nesto dos contidos digitais. E a verdade que é unha honra poder estar aí nese festival con 3 proxectos que vamos, que non se gravaron todos ao mesmo tempo, pero que están moi ben que estén aí. Sí, sí. E por cal queres empezar? Quizáis pola estrela, por Peter Brandon? Sí, a verdade que a estrela foi algo xa ben, porque ven do ano pasado que ganamos o que gañou o proxecto. O proxecto mellor webserie e nada, tuvemos un aniño para gravala e a verdade que é unha cousa moi novidosa porque non é así como os outros son comedia, non? E todo o que fago eu realmente é comedia, en diferentes formatos, teatro, televisión. Pois Peter Brandon é algo moi novidoso porque é a vida dun cómico, pero realmente é un drama. É dicir, é unha tragedia bastante grande. Sí, que te ríes, pero é moi novidoso. Entón, a xente cando... Ahora, hai que esperar para vela. Podo saber en Carballo, hai que agardar un poquinho para vela. Cando a vexa vai sorprender moitísimo, sí, sí. Eres Peter ou eres Pedro? Claro, ese é até o eterno porque dilema. claro, o personaxe, o protagonista, o que decías ti, un cómico, sí, é un cómico que busca, pois eso, nunha nova... conectar con un novo público, se cadra, en unha nova identidade, está como canso de fazer sempre o mesmo, entón intenta darlle un toque de actualidade, non? Entón cambia... soña con presentar un late night, por exemplo, claro, non? Claro, sí, sería, vamos, o soño deste actor que sale aí, que a xente quedará ca dúbida de se é real ou é ficticio, non? Porque planteámoslo como un falso documental, pero se cadra tan falso non é. Está moi ben porque a fronteira é moi difusa, entón a xente vai quedar a dúbida de pero que di aí, o que pasa aí é certo, non é certo. E nada, pois aí ando. Non, son Pedro Brandariz. Peter Brandon fracasa moito, espero non fracasar tanto. Estamos picando a curiosidade, Sí, eu de momento só vin o tráiler. Si sei que traballas co colectivo Bravú. Sí, con Paco Bravú. Que aí, bueno, últimamente tamén se están levando todos os premios, non? Sí, a verdade é que está moi ben porque son xente moi nova e que ven con unhas ideas que a mí sorprenderonme, non? E colleron tal cual a esencia do que eu fago e transformarlo, a verdade que son moi creativos e vai ser xente que nun futuro, bueno, xa están ganando premios, non? Pero que nun futuro van a ser, vamos, moi recoñecidos fora de Galicia incluso. Cando podemos vela na rede? Pois a ver, na rede en setembro. Iremos a partir de setembro subindo son capítulos grandes, son capítulos de 20 minutos, non imos un pouco a internet, a linguaxe de internet di que canto máis curto mellor. Normalmente son produtos máis curtos. Sí. De feito, as outras webseries son máis curtiñas, non? E de feito, canto máis curto, mellor. Pero nós, danos igual, o que queríamos contar pois se adaptaba a capítulos de 20 minutos, entón en setembro lanzaremos o primeiro, outubro, novembro. Antes faremos estreas, faremos algunha estrega en Coruña, en Compostela. Pois estaremos pendentes, eu xa teño moita gana de vela. Sí. Na sección a competición, sí que había na sección de Galicia. Sí, e aí estaba con Galicia Crime. Con Galicia Crime. E con Antolepsia, que tamén son webseries moi divertidas,
con Galicia Crime, xuntámonos un grupo de cómicos que traballamos na Coruña, porque somos da Coruña, pero traballamos en toda Galicia, incluso de fora, e vamos a divertirnos. Entón fixamos unha serie de humor policial. De humor policial, que se eu son un dos policías, imagínate como é o corpo, non? Pillado, E a verdade é que é moi divertida, é un tipo, agárralo como puedas, de humor moi absurdo, e tamén funciona moi ben. Xa ten 4 capítulos subidos, quedan 2 aínda da primeira tempada, e, bueno, levamos o Mestre Mateo este ano, con esta serie, e nada, estamos xa preparando a segunda tempada. A ver, asasinos que obsesionados ca poesía, viúvas alegres e malvadas. É un humor moi surrealista, Sí, é moi surrealista e tamén quixemos darlle toque galego, non? Porque é como moi americana, pero tamén un contrapunto. Claro, americanizamos o galego ou galeguizamos a América, non? Entón, así, claro, desenvolvese en Carballo, vimos a vilas como Arteixas, San Chicago de Compostela. Entón, bueno, é un disparate, pero é moi divertido. Bueno, tamén ten un pouquiño de disparate a Antolepsia. Sí, a Antolepsia é quizás a máis friki das tres. Tamén... A ver, o protagonista é Antón, que sofre de narcolepsia cada vez que ve o Rato Pérez. Claro, é unha cousa, un trauma infantil. Sí, é unha cousa moi tola, pero que tamén ten o seu aquel e que tamén ten o seu público e é verdad que funciona moi ben tamén, e son tamén xente moi noviña, e eu préstome sempre a calquera que xente que se mova no audiovisual, e, home, sempre hai que escoller, pero a verdade é que o que me vai chegando son cosas moi divertidas. Eu que pretendo que pasalo ben, basicamente. Aí estamos te vendo no capítulo 1 que eras un osiño, realmente eras un osiño. Sí. Un debuxo animado que escapou. Claro, a mí quedamos unha mañán para gravalo, entón contábame, depois máis ou menos o velo despois todo comprendino, pero no momento dicía, bueno, tú dime o que fago, e eu despois xa verei que tal, e bueno, quedou... Os cazadores de personaxes estaban xusto, vivían aí na Facultade de Ciencias da Información. Ui. Tamén estás, xa porque nos queda un minuto, e eu sei que tamén querías comentar algo de que estás en outro produto completamente distinto, que é unha curta, contame, porque apenas sabemos o título, Todo por Galactus. Tamén coincidiu a estrea agora no Festival Primavera do Cine, e é unha curta con a xente de Vigo, que tamén leva moitísimo tempo, e é unha curta na que estamos Machi Salgado, Bea Campos, María Roja e eu, e, bueno, aparte máis xente, pero protagonistas, e tamén é unha curta moi friki sobre Estamos vendo algunhas imaxes? Sobre a figura de Galactus, que tamén tuve que documentarme porque eu non tiña nin idea. E que me chegaron, de feito, me chegou a Antolepsia e Todo por Galactus, e dicía eu, pero se eu non son nada friki. Falando de friki, sinxelo, pero bueno, a verdade que se pasa moi ben e son novos códigos, novas cousas que apetece facelo. Pedro, un placer que viñeras, estaremos pendentes de todas as túas estreas, de todos os teus traballos, ainda que non damos abasto. Moitas gracias, Noraboa, é un placer que viñeras.